Hola, eu son Ana e hoxe quero compartir con todos vos o conto de Caracol e Vermiño. É de Armando Quintero e de André Letria e da editorial Oco. Caracol e Vermiño. Caracol comía nunha folla. Ñam, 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 ñam. E Vermiño tamén comía nunha folla. Ñam, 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 ñam. Era unha folla verde, enorme, sabrosa. E come, come por un lado, come, come polo outro, de súpeto atopáronse. Caracol e Vermiño miráronse con cara de poucos amigos. Que faz? Preguntou Caracol. Comer a folla, dixo Vermiño. Esta folla é miña. No, esta folla é miña, dixo Vermiño. É miña, insistiu Caracol. Que non, que é miña, dixo Vermiño. Entón, viro a pomba branca que se achegaba. E come, come por un lado, come, come polo outro. Acabou coa folla verde, enorme e sabrosa. Caracol e Vermiño miráronse sin saber que facer. Grazas pola leituga, dixo a pomba. Que rica estaba. Entón, Caracol e Vermiño fixeron as paces e foron a dar un paseo polo xardín. De súpeto atoparon outra folla de leituga. Mirade, que rica! E Caracol sorriulle a Vermiño. Vermiño sorriulle a Caracol. E come, come por un lado, come, come por o outro. Caracol e Vermiño déronse un banquete con aquela folla verde enorme e sabrosa. Cando a lúa asomou no ceo, Caracol e Vermiño marcharon para casa. E a pomba despediunos desde o alto da pola. Boa noite! Boa noite, amigos! E colorín colorado, este conto está rematado.